O BNG volve levar ao Parlamento o mal estado en que se atopan as balsas das minas de San Fins, colmatadas de augas contaminadas con metais pesados e con filtracións que, ademais de provocar vertidos, apuntan a un risco de rotura que podería derivar nun auténtico desastre medioambiental. A pesar das numerosas iniciativas presentadas, algunhas mesmo aprobadas co respaldo unánime do Parlamento, o Goberno galego non ten iniciado acción algunha para a restauración ambiental da contorna. Se aprobou por unanimidade que había que facer xa unha restauración destas balsas para que non supuseran un perigo medioambiental e social e económico para esta comarca, e vemos que sigue sin facerse nada. Hai uns días rompeu a balsa de Monteneme e nós, en Lousame, temos unha situación crítica. Hai dúas balsas colmatadas de materiales moi perigosos como o cadmio, o zinc, o cobre, e incluso hai niveles de mercurio, e todo isto pode afectar gravemente tanto os nosos recursos marisqueiros como a todo o medio ambiente da contorna. Estamos no estuario do Tambre que pertence á rede Natura. Os nacionalistas instan a Xunta a actuar con celeridade e exixir responsabilidades á empresa, a pesar de ter caducado xa a concesión para a súa explotación. Ningunha caducidade de concesión por parte do Partido Popular na Xunta de Galiza pode servir para eludir responsabilidades por parte de quen ostenta esas concesións ou de quen as ostentaba. Segundo, a garantía que tiñan imposta precisamente aos concesionarios por si pasaba algo de arredor de 180.000 euros, levábamos tamén moito tempo dicindo que era absolutamente insuficiente, xa non poñéndonos no caso máis grave de que efectivamente pasase algo cas balsas, sino mesmo ca contaminación que hoxe xa existe en toda a contorna de San Fins. Estábamos dicindo e seguimos mantendo que 180.000 euros de garantía non serviría ou non se poderían utilizar prácticamente para nada. E agora vemos como, despois desta expediente de caducidade das concesións, a Xunta de Galiza vai cargar sobre o erario público, que era algo que tamén denunciábamos, vai cargar sobre o erario público todas as consecuencias. Na iniciativa xa presentada no Parlamento, o BNG exixe garantías medioambientais para levar a cabo esa restauración, que debería acometerse antes de que xa sexa demasiado tarde.